de Intelixencias Artificiais sacan de media un 13,3 sobre 14 no que sería aquí a selectividade. Vamos, que os resultados son óptimas. Pero imos máis alá, porque a educación non é só o que recebemos tristemente nos centros educativos. Hai máis, hai oratoria, hai linguas, hai programación que non sempre se imparte e aquí a tecnoloxía unha vez máis abre novas portas. Por que? Porque temos programas como Solve Education, que é un ONG que desde o ano 2015 a nivel internacional saca ferramentas como e-learning bot que permite a nenos de todo o mundo acceder e aprender linguas. Polo tanto, abre unha porta que antes era completamente fora das súas posibilidades, pero temos outras moitísimo máis coñecidas. Duolingo para aprender idiomas, chess.com para o xadrez, eu mesmo o teño, ou Swift Playgrounds para aprender a programar e, polo tanto, unha vez máis, a tecnoloxía sí que pode ser a solución a sustituir o papel docente. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Inés, pola túa intervención e damos paso agora á primeira quenda de refutación do equipo Campus de Santiago 3. A tecnoloxía mostra o que hai, mentres que o docente busca o que falta. Bos días, xurado público e equipo contrario. O meu nome é Paula Cabanas e a continuación sería a encargada de realizar a refutación argumentativa de parte do equipo 3 de Santiago de Compostela neste debate onde nos posicionamos totalmente en contra da cuestión plantexada. Non, a tecnoloxía non pode sustituir o papel docente e para apoiar a nosa postura reitero a nosa tese. O docente vai máis alá do papel. Gustaríame comezar dicíndolles que nós non compramos isto de que a función principal do docente sexa únicamente transmitir contidos académicos, porque o docente ten funcións inherentes e accesorias ao seu papel. Por exemplo, isto choca o que vos nos contades, choca frontalmente con o noso argumento de protección, no que nos centramos en que os alumnos, especialmente os máis novos, teñen que ter un sistema de soporte moito máis limitado e, polo tanto, son moito máis vulnerables ás situacións inestables. É esencial que para a súa correcta formación, tanto como persoas como académica, teñan esta rede de soporte. O seu punto? Sabemos que sin docente non dá os contidos, non é un docente, pero se non é simpático, segue sendo un docente. Todos os docentes dan apoio emocional, atención e soporte aos nenos? Todos. Nós defendemos que ese debe ser o papel docente. E iso unha tecnoloxía non o pode facer. Nós non sabemos como unha tecnoloxía vai poder orientar a todos os nenos. Ademais, contannos de que os nenos poden ter destes 250 millóns de nenos que non poden ter un acceso á educación, como, por exemplo, nenos que están en guerra. A nos gustaríanos centrar no que se centra o Parlamento en Europa. E isto en Europa sí que están escolarizados, sí que teñen un acceso á educación. O seu punto? Di que centrarse en Europa. Os dereitos de todos son
sí que importan, pero nós estamos defendendo como o feito de que, por exemplo, nenos en guerra, que nos falaban vostedes, nenos en guerra que están en África, como vamos poder levar esta tecnoloxía a países que tan siquiera teñen unha rede de internet ou unha rede que lles permita, por exemplo, usar os ordenadores. Para continuar con o noso argumento, o papel, nunha situación, os profesores poden detectar calquera problema cos estudantes, tanto polo seu contacto próximo con estes como pola súa formación. Isto defendémolo coa nosa evidencia de unha revisión sistemática realizada pola Universidade da Rioja, que conclúe que o profesorado desempeña un papel esencial na detección e notificación do maltrato infantil e intrafamiliar. Necesitamos unha estabilidade dos estudantes e se non podemos asegurar esta estabilidade non podemos asegurar a educación que vostedes queren defender coa tecnoloxía. Este papel protector ten necesariamente o ser humano, tal como demostramos coa nosa evidencia do estudo Mackey e Dillenburger. Os profesores que teñen boas relacións afectivas co alumnado son moito máis eficaces e promoven este traballo en equipo, promoven outras competencias que non son únicamente o coñecemento dos contidos. A existencia destes vínculos que nos defendemos coas nosas evidencias está directamente ligada aos mellores resultados académicos e a falta deles exacerba a falta de motivación do alumnado, causando resultados académicos peores. Que a tecnoloxía non é capaz de establecer estes vínculos necesarios para protexer ese benestar dos alumnos. Para continuar con o noso outro argumento de competencias transversais, nos defendemos como a figura do docente presencial é insustituíble pola tecnoloxía, debido á súa capacidade única para poder desenvolver estas competencias transversais, competencias que inclúen a conciencia social, transmisión de valores éticos, a detección temprana de situacións de riscos. Pode isto facelo a tecnoloxía? Nos dudámolo. En primeiro lugar, os docentes desempeñan un papel crucial na transmisión de valores que fomentan unha convivencia saludable. A revista Educational Psychologist recolle a teoría da aprendizaxe vicaria de Bandura, que xa mencionamos antes, que sostén como os estudantes aprenden observando comportamentos reais. E isto a través de humanos, non o pode facer unha tecnoloxía. Ademais, o estudo realizado por García Ortega e Sola no 2018 destaca a importancia da educación en valores para mellorar un clima na aula, subliñando que a formación permanente neste ámbito é fundamental para optimizar a convivencia escolar. Non só a implicación dos docentes na formación en proxectos de aprendizaxe, non só iso, senón a implicación dos docentes na formación e nos proxectos, tal e como nos mostra este artigo de Francisco José Barea. E tal como defendemos dende a nosa bancada, non podemos sustituir por tecnoloxía, porque o docente vai máis alá do papel. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Paula, pola túa intervención. Damos agora paso á segunda quenda de refutación do equipo Campus de Vigo 1. A realidade é o que é e non o que queremos que sexa. Porque isto é un concepto moi importante neste debate, porque o equipo contrario, a hora de definir o papel docente, está a caer en dos cosas. En primer lugar, confunde papel docente con papéis que desempeñan os docentes, que é moi diferente, porque son taxistas de conversación, ten dos funcións. Unha é a de taxista e outra é a de psicólogo que fai sentir mellor para a historia que lle conta. E os docentes teñen funcións moi importantes. Por exemplo, pasan lista, teñen tareas administrativas que realizan durante su labor. Pero ese non é o papel docente. Poden realizar outras persoas ou outras máquinas. Sin embargo, o papel principal é a educación. Entón, imos centrarnos no papel docente e non noutras funcións que se ven importantes, que realizan os docentes de forma accesoria. Pero o segundo importante neste concepto é que non todos os docentes levan a cabo as funcións que nos di o equipo contrario, e que eles nos falan do docente perfecto. É un docente que é atento, que hai un por cada alumno para que tenha a atención máis personalizada posible, e ademais é atento,
simpático, carismático, leva unha ficha técnica de cada alumno para saber os seus intereses, as súas aficións, como progresa na clase, e o docente perfecto. Exíxelo que a inteligencia artificial, que caracteriza prácticamente como Terminator, cumpla esa función. Nos añaden la carga da prueba imposible. E iso non é o que va ao debate. Vemos se a tecnoloxía é capaz de impartir os contidos en situacións onde é necesario que o faga. E vemos que si o pode. Terán ustedes que demostrar que, por exemplo, se eu lle dou un contido a un neno con inteligencia artificial, este neno porque lle ten medo ou porque non é capaz de comprenderos, non aprende. Pero iso non lo van a demostrar porque xa hemos explicado nos argumentos. Pero antes paso a pregunta. Eu teño unha dúa cosa liña. Moitos alumnos non teñen a disciplina necesaria como para aprender por súa conta. Como garantizan que tiñan estes contidos necesarios aprendidos? Perfecto, vou explicar cando refuto o argumento de protección. Ben, empezando polas competencias transversais. O equipo contrario falanos de soft skills. Estamos de acordo en que son importantísimas. Xa o dicíamos co estudo do Centro Nacional de Biomédica, son moi importantes e que facilitan a resiliencia universitaria. Todos desearíamos ter un profesor de inglés particular ou de francés que nos ensine. Estou seguro de que castellano se encantaría aprender a hablar alemán. Pero é un tipo moi ocupado e probablemente non poda ter un profesor a unha hora para... Pero, sin embargo, sí que pode utilizar o Duolingo. Gracias a eso, unha persoa máis pode aprender as actividades extracurriculares que lle serán de enorme utilidade. Gracias a tecnoloxía, o papel docente se ve sustituído e ampliamos a cantidad de xente que ten acceso a todas estas ventaxes que ustedes nos han dicho. ¿Por qué? Porque a tecnoloxía sí sustitúe o papel docente no ámbito das competencias transversais que tanto lle preocupaban. Ahora vamos a falar da protección. Vean, que a tecnoloxía pode sustituir o papel docente non quere dicir que vayamos a encerrar a todos os profesores unha caixa e ir a charla. Non, va a haber asignaturas ou áreas que é importante que haxa un profesor humano que pode seguir dando ao profesor humano, pero noutras competencias, como por exemplo temas académicos, a tecnoloxía pode ser un sustituto eficaz. Ademais, non solamente iso, de que sabemos con programas como Alpha School que cando separamos estes papéis dedicamos o papel docente exclusivamente a tecnoloxía e deixamos que o humano dedicase directa e exclusivamente a orientación, melloramos moito estes resultados, porque sí, o profesor pasa moito tempo cos nenos e pode darse conta de problemas, pero tamén ten que dar clase e asegurarse de que ten as notas adecuadas. Sin embargo, se ten toda a súa atención dedicada a que os nenos estén sanos, a seu entorno sea saludable, e poder dar ese apoio emocional sen despois ter que porlle un cero para que o neno perda a conexión emocional con él, os resultados de apoio emocional serán moito mellores. Pero veo que está Unha pregunta. Vos aprendíes que o docente non salía de todo relegado? Estás defendendo unha sustitución parcial? Non, estamos facendo unha sustitución total. Por qué? Porque se van a entender que algunhas asignaturas non habrá sustitución de ningún tipo, porque pode seguir habendo vendes. Eu se podo acabar con un profesor particular, vou facelo, pero se non podo, teño unha sustitución total por parte da tecnoloxía. En universidades donde hai asignaturas que non contan con profesor para dar, sin TEA pode aprender esta asignatura para ofrecerla sin necesidade de que ningún profesor interveña no proceso. Por eso a tecnoloxía ten unha sustitución total. Pero eso non quere decir que vayamos a exterminar os profesores. Ben, despois nos falan do argumento de verificación. É un argumento moi importante, porque nos falan de que hai desinformación. Ben, poden vostedes garantizar que os profesores humanos non teñen sesgos? Eu diría que sí. Eu a maior parte dos profesores que tiven teñen unha política, unhas preferencias, unhas categorizacións, unhas opinións personales que están encantados de dar na aula e dedicarlle todo o tempo que necesiten. Están sesgados. A tecnoloxía tamén pode estalo, porque o programador pode estar sesgado e a información que extrae é do mundo real e no mundo real hai sesgos. Sin embargo, como estamos mellor protegidos ante este sesgo? Coa tecnoloxía. Por qué? Porque eu, como agente regulador, non podo asegurarme que cada profesor tenga unha opinión diversa, en igualdad, e sea inclusivo. Sin embargo, se eu só non teño un programa que teño que verificar e supervisar e asegurarme de que ten os estándares de calidad de contenido adecuados, é moito máis fácil que asegure que non ten estes sesgos, que non ten un comportamento discriminatorio e que é o máis válido para os nenos. Porque cando vostedes os dan un libro de matemáticas, ese libro non é o primeiro que encontrou en Wallapop, é un libro supervisado por o Ministerio de Educación, e o mesmo coa tecnoloxía. Centrémonos na realidade, no que é, non no que nos gustaría que fora. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Iván, pola túa intervención e damos agora paso á segunda quenda de refutación do equipo Campus de Santiago 3.
espelliño, espelliño máxico. Dime, dis a verdade? Moi boas, son Álvaro Pallas e veño aquí en calidade de segundo refutador para responder á pregunta de pode a tecnoloxía substituir o papel docente? Que a clara resposta de que non, xa que, como di a nosa tese, un docente é máis que o papel. No noso terceiro argumento, precisamente afirmamos que a tecnoloxía non pode substituir o papel docente porque non pode garantir que a información transmitida sexa veraz e de calidade. Dende o boom da inteligencia artificial xenerativa, os contidos xerados pola mesma multiplicáronse enormemente, estando en todas partes, basicamente. Recentemente, cada vez máis ferramentas como motores de búsqueda incluso inclúen, que son, por certo, os motores de búsqueda as principales fontes de información a nivel global, están integrando estas ferramentas, ilustrando en moitas ocasións os problemas que estas leva. Por exemplo, cando se fan viral estas equivocacións en diferentes redes sociais. Pois, como xa introduciu a miña compañeira, tiñamos o artigo da Universidade de Maryland, Artificial Intelligence and Information Literacy, no que se presentaba o problema dos contidos xerados con inteligencia artificial, que teñen moita desinformación. Por outra parte, se un modelo de inteligencia artificial que é un modelo que é o máis próximo tecnolóxicamente ao que nós temos como entendemento humano dos contidos, se isto non pode garantizar que sexan veraces, entonces só un humano é capaz de diferenciar que esta información é verdadeira, é verificable. É unha parte esencial do rol docente que non pode sustituir a tecnoloxía. Ante esta problemática, podría parecer unha idea, pois creamos unha nova inteligencia artificial que sepa combatir estes datos falsos. Bueno, podría intentar hacerse un modelo, pero, tal como demostrou miña compañeira, segundo a evidencia de Cambridge, pois, tal como comentou na introducción miña compañeira que a evidencia de Cambridge, polo efecto da caixa negra non se podería chegar a facer isto e os resultados serían moi inconclusos. Ademais, os modelos non son capaces de recoñecer pequenos matices na fala humana para poder identificar información falsa ou estilos de escritura engañosos. O docente debe asegurar que a súa información especializada que a tecnoloxía non é capaz de facer isto, polo que non pode sustituir ao labor docente. O seu punto? Sobre sesgos, os profesores non se informan nos telediarios e nestes motores de búsqueda, por tanto non están tamén sesgados a través deles igual que podría chegar a sesgarse unha tecnoloxía. Ese é un punto que tiñamos pensado responderlle, pois, obviamente, os profesores tamén teñen sesgos, igual que os vai tamén ter unha inteligencia artificial. Pero, ademais, o alcance dunha inteligencia artificial que, imagina, se implementaría a nivel nacional, é moito maior que o alcance que tería un sesgos que se implementarían nunha clase de 20 personas. Ese punto. Pero non está vostede dicindo que estos sesgos fanse virales e todos accedemos a eles e, por tanto, non sería exactamente o mesmo? Precisamente, fanse virales pola tontería que son. Moitas veces estas a mellor respostas desta inteligencia artificial. Comentábamos vostedes de que temos 250 millóns de rapaces que non teñen acceso a educación. Tal e como comentamos anteriormente, se vostedes miran o estudo da propia organización que o fixera, poden verificar que a grandísima maioría destes nenos veñen de países en guerra, países que teñen dictaduras, países nos que as mulleres tampouco teñen dereitos como tal. Entonces, é completamente, se, por exemplo, as mulleres non teñen dereito, non van tampouco ter dereitos á educación por moita tecnoloxía que teñan. Ademais, comentábamos que tiñan tecnoloxías como Sintea, que tiñan moitos beneficios mediante unha inteligencia artificial que facía programas. Bueno, se tenemos unha inteligencia artificial que comete errores, que está pasando aquí? Temos un problema grave. Noso terceiro argumento basease precisamente que ten estes errores, esta inteligencia artificial. Ademais, comentábamos de que non nos falaron nada do punto do tema de que os alumnos están protegidos polos profesores. Os profesores, se os pais fallan, o profesor é a primeira liña de axuda aos alumnos. Cantos casos, xa esa de maltratos, xa esa de problemas familiares, xa esa de problemas cos compañeiros que estuveron que solucionar os profesores e desenvolveron a mellor axuda para o mesmo. Ademais, nos comentábamos de que nós estamos falando dun caso positivo, de que non falamos de se pode ou non. Non, nós estamos falando de que a labor docente está incluindo todas estas cousas que dixemos nos dos primeiros argumentos e que, como tanto, non se poden sustituir como tal. Ademais, se comentaban que non é papel principal o feito de acompañar ao estudante, entón porque, por exemplo, está nos planes de estudio da carreira de magisterio, asignaturas como Psicología da Educación. Ademais,
E así, entonces, para repasar, tiñamos os nosos tres argumentos. O argumento de protección, o argumento de competencias transversais e, finalmente, o argumento de verificación. Porque un docente é moito máis que o papel. Un docente ten que saber seleccionar e avaliar contidos, identificando as partes reais das mentiras. Porque a inteligencia artificial non é un espello máxico que nos dá todo o que queremos. Moitas gracias. Pois moitas grazas, Álvaro, pola túa intervención e damos agora paso á quenda de conclusión do equipo Campus de Santiago 3. Os meus compañeros realmente despedido. Eu vou despedir de mi fan. É bastante bonito, non? O que algo é eso mesmo. Moi bo día, extendidos, xeral de compañeros debatintes. O meu nome é Jorge Sereo e encarguei de realizar a conclusión completamente en contra en representación de Equipo Campus Santiago de Compostela número 3 neste debate. Unha postura en contra baseada na nosa liña. O docente va máis aló do papel. Porén, antes de lembrarles a nosa propia liña, gustaríame falar da liña do equipo rival e como choca con esta. Dentro do equipo rival, céntranse, e xa o dixeron dentro do principio do debate, que en intentar afirmar que o papel docente son só unhas funcións educativas, académicas, que non inclúen o que eles estaban funcións accesorias. Porén, para isto trouxeron tres argumentos. Un de formación esencial, outro de formación curricular e outro de formación extracurricular, no que alaban as capacidades das diferentes tecnoloxías para dar contidos destas formacións. Porén, como demostramos ao longo deste debate dentro do noso equipo, isto non é así, porque, primeiro de todo, o papel docente non son só a transmisión de contidos. O papel docente inclúe máis, inclúe a protección dos alumnos, o desenvolvemento de competencias transversais dos alumnos e a verificación da información que transmiten. Estes papéis son esenciais porque, como demostramos, un alumno non pode ter esta boa formación académica se non está protegido, se non desenvolve as súas competencias transversais, esa información que recibe non podemos verificar que é veraz. Por tanto, a toda a súa liña choca frontalmente cos nosos dos primeiros argumentos de protección e de competencias transversais, porque estes papéis son esenciais para poder garantir a formación académica tamén do alumno, a formación académica e a formación na vida en xeral, e tamén chocan frontalmente con o noso argumento de verificación porque os modelos de inteligencia artificial e tecnolóxicos que promoven non podemos verificar que teñan información válida, non podemos verificar que teñan unha información correcta, estamos poñendo en risco a educación dos nosos alumnos, o cal non forma parte do papel docente. Agora sí, paso a lembrarlles a nosa propia liña argumental coa nosa tese. O docente vai máis aló do papel. Por que? En primeiro lugar, con o noso argumento de competencias transversais, afirmamos que o docente vai máis aló do papel porque o docente ten que ser unha figura que axude a desenvolver estas soft skills como ética, moralidade, etc., dos alumnos, que son esenciais tanto para a súa formación académica como formación como persoas. O cal demostramos con teoría cognitiva, coa evidencia de teoría cognitiva e os doutorandos de ciencias de educación. En segundo lugar, tenemos un argumento de protección, no que afirmamos que o docente, demostramos que o docente ten que protexer aos seus alumnos, porque senón os seus alumnos non se van poder formar nin académicamente, nin como persoas. E os docentes son o primeiro eslabón da cadea que é capaz de protexer os alumnos se falla algo na casa, na clase, etc. O cal demostramos coa Universidade da Rioja. Co estudo da Universidade de Rioja, disculpen. Finalmente, teremos un argumento de verificación no que demostramos que, como le vamos dicindo ao longo de todo o debate, a información que nos dá a inteligencia artificial non é fiable polo efecto da caixa negra e non podemos trazar a súa orixe, o cal demostramos co estudio de Cambridge e o artigo da Universidade de Maryland. Así que, sabendo que Google Lens non vos vai dicir o bonito que é ese espello, estades seguros de que podemos deixar a formación do noso futuro en máis de moitas grazas. Pois moitas grazas, Jorge, pola túa intervención. Damos agora paso á conclusión do equipo Campus de Vigo 1 que pechará esta ronda.
O equipo contrario quere que me mire ao espello, pero o importante neste debate non é que eu me vexa. O importante neste debate é que lle demos ese espello a todos aqueles rapaces que non teñan acceso á educación, porque iso é o que vai definir este debate, porque iso é o máis importante no panorama internacional. Pero antes diso vamos a centrarnos unha vez máis, porque parece que non o entenderon na súa tese, na que nos din que o docente vai máis alá do papel. Punto número 1. Facemos unha pregunta. Pero realmente fano? Todos os docentes van máis alá do papel? Non nos responden, non nos sabían. Decíamoslle que, claro, que sí que é moi positivo que os docentes vayan máis alá, pero por non ir non significa que deixen de ser docentes. E ainda así, é que tampouco nos demostran, nin nos responden a cando eu se lles dicía que este papel de apoio emocional non vai desaparecer. Está, pero noutra función, na do orientador, non na do profesor. Por lo tanto, sigue presente desde o a favor. E non é só iso, porque que esta motivación que despois nos traen tanto no seu argumento transversal e no seu argumento de protección, no que nos din que este acompañamento para que os nenos se desenvolvan ben emocionalmente, só o pode dar o profesor, non é certo. E só traíamos desde a primeira refutación, porque eu xa lles dicía que a motivación, a autoestima e a aprendizaxe mellorou no plan Ceibal desde o ano 2009 nesos nenos que antes non tiñan acceso nin a profesores nin a ningún tipo de apoio, e as inteligencias artificiales foron capaces de mellorar a súa autoestima, de mellorar, polo tanto, a súa capacidade emocional. Polo tanto, sí é posible, porque a tecnoloxía sí que é capaz de sustituir o papel docente incluso fora da función principal, pero temos que centrarnos xusto niso, na función principal, que é o que debemos exixir, e vemos que sí que é capaz de cumplilo. Cumplió tamén nas soft skills que nos traían no seu primeiro argumento, víamolo no noso argumento extracurricular, cando sacábamos evidencias como Solve Education, que sacan ferramentas para que podamos desenvolver especificamente este tipo de habilidades. Ou, segundo o seu argumento de verificación, que tamén nos pedían que a inteligencia artificial non te vivera ningún tipo de sesgos. O equipo contrario pintanos a inteligencia artificial como se fora o chat GPT que utilizo eu na miña casa, pero non é o mesmo. Xa traía Iván como a Sintea, básase únicamente en aquelas fontes de autoridade e rigurosidade que sería lóxico pensar que unha inteligencia artificial que vai impartir os contidos no sistema educativo vai empregar. Por tanto, vendo que os seus argumentos caen polo seu propio peso, que queda? Pois a línea do equipo a favor. 3 argumentos. Un primeiro argumento de formación esencial, no que nos preguntan que como imos levar a tecnoloxía, e vemos que non a imos levar e que xa levamos gracias ao proxecto Ceibal ou a Room Initiative. Un segundo argumento de curricular que nos din que vai baixar a motivación. Na gráfica sabíamos que non, e nas Alpha Schools víamos que tampouco baixaba o éxito escolar, senón que aumentaba. E un terceiro argumento extracurricular que nos decían que estas habilidades eran necesarias e nós podemos garantilas para todo o mundo. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Inés, pola túa intervención que pecha este debate. Sabedes que esta rolda é pechada, é dicir que non hai feedback, pero se en algún momento, incluso despois de que salgan as puntuacións, tedes algunha cuestión, estamos por aquí. Moitas veces tamén, porque digo, non me arriesgo a quedar aquí.
sei se Espacio. Estamos todos? Pois benvidos e benvidas a todos a esta gran semifinal do Parlamento Xove 2025, que, como xa sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galiza. Norabo a todos por estar aquí e por permitirnos, unha vez máis, disfrutar da vosa oratoria. Para non alargar máis este momento de tensión, vamos a proceder xa ao sorteo de posturas, así que, por favor, un capitán ou capitana de cada equipo poda chegarse. Polo tanto, o equipo de Nuestra Señora de la Esperanza defenderá a postura a favor, mentras que o equipo de La Salle defenderá a postura en contra. Os membros do xurado que avaliaremos e seguro que disfrutaremos deste interesantísimo debate somos Tami, Martín e a que vos fala, María. Recordo que a pregunta de debate desta fase é: pode a tecnoloxía sustituir o papel docente? Sen máis, damos inicio ao debate. Cando queira a expresión inicial do equipo a favor, pode comenzar. O máis importante, recordade, disfrutar e demostrarnos toda a ilusión e todo o aprendido hasta este momento. Moita sorte.
¿Este mando? ¿Para qué es? O sea, lo dejo aquí. ¿Vale? El teléfono fue la revolución de la tecnología hace 150 años. Un objeto que cambió la forma en la que nos comunicamos. Y ahora, esto es el presente. La diferencia entre estos dos objetos no es solo tecnológica. Es una brecha en el tiempo, una brecha que nos separa de un pasado donde la información era un lujo y nos lleva a un presente donde la información es poder. Hola a todos, mi nombre es Laura Castro y estoy aquí con mi equipo para defender la postura totalmente a favor ante la pregunta planteada en este debate. ¿Puede la tecnología sustituir el papel docente? Pregunta a la que nosotros respondemos con un rotundo sí. Como dijo Nelson Mandela, la educación es el arma más poderosa que se puede usar para cambiar el mundo. Señores, el mundo ya está cambiando. Es hora de que la educación también lo haga. Y es que esto es precisamente lo que venimos a defender aquí mediante nuestra tesis. El futuro de la educación en un clic. Y nuestros tres sólidos argumentos de inclusión, de hechos y de actualización continua. Comenzaremos con un primer argumento de inclusión, en el que destacaremos las oportunidades que nos brinda la tecnología. Y que tal y como afirma Darlene Hammond, profesora emérita en educación de la Universidad de Stanford, cuando se les da acceso a la tecnología adecuada, empleada de manera inteligente, todos los estudiantes, independientemente de sus respectivos antecedentes u orígenes, pueden lograr avances sustanciales en el aprendizaje. Continuaremos con un segundo argumento de hechos, porque sí, nuestra postura está respaldada por experiencias basadas en la realidad, con métodos empíricos como es el caso del experimento Hole in the Wall del científico hindú Sugata Mitra, ya que según la organización Campus FAD, colocó unos ordenadores de libre acceso en un barrio pobre de Nueva Delhi y demostró que los niños podían aprender de esos ordenadores con gran facilidad y sin ningún tipo de preparación formal previa. Terminaremos con un tercer argumento de actualización continua, en el que destacaremos que la tecnología está siempre evolucionando y mejorando. Por ello, es el mejor medio para obtener información más rápida y actual. Y evidenciando este argumento, les presento este estudio del Directory of Open Access Journal de la Universidad Oberta de Cataluña, que destaca que dicha actualización permite que los niños se mantengan al día con los avances más recientes. El único motivo que nos separa de la idea que les estamos planteando es el miedo a lo desconocido. Y señores, ha llegado el momento de que dejemos atrás ese miedo y demos paso a la verdadera innovación. Y así, con nuestros tres sólidos argumentos. Un primer argumento de inclusión, en el que destacamos que la tecnología democratiza el conocimiento y brinda numerosas oportunidades. Un segundo argumento de hechos, en el que demostramos que nuestra postura ya está respaldada por casos reales. Y un tercer argumento de actualización continua, en el que destacamos la constante evolución a la que se ve sometida la tecnología. Y, por supuesto, con nuestra tesis. El futuro de la educación en un clic. Respondemos claramente a la pregunta planteada en ese debate con un rotundo sí. Porque, señores, la tecnología sí puede sustituir el papel docente. Y ahora les presento dos herramientas que marcarán el rumbo de nuestro debate. La enciclopedia, el ordenador. Dos herramientas, dos mundos. La enciclopedia, un tomo de conocimiento limitado. Y el ordenador, un portal al universo del saber. ¿Cómo podemos seguir limitándonos a la enciclopedia cuando el mundo ya nos está pidiendo el ordenador? Muchas gracias.
Oh, capitán, mi capitán. Os que queredes, podes chamarme señor Keating. Aínda que os máis atrevidos, podes chamarme oh, capitán, mi capitán. John Keating, profesor do Club dos Poetas Mortos. Bo día a todos, son Jacobo Treitiño e xunto con o meu equipo imos defender que o papel a tecnoloxía non pode sustituir o papel docente. Está resumida na nosa tese. Só o docente educa, defendida evidenciada polos nosos tres argumentos. Un argumento psicoemocional, outro argumento de prevención de conflictos e un argumento de inadaptabilidade. Antes de comezar con este debate, gustaríame definir papel docente, que según a LOMLOE, o docente é quen desempeña as funcións de titoría e orientación cos estudantes e as súas familias, atendendo ás singulares necesidades educativas dos estudantes. Con isto dito, comezaremos con o noso primeiro argumento, o argumento psicoemocional, onde dicimos que a tecnoloxía non pode sustituir o papel docente porque este é o encargado de guiar e apoiar no desenvolvemento emocional e social do alumnado. A inteligencia artificial non pode facer isto de forma satisfactoria. A UNESCO avaliou a 30.000 estudantes de 16 países de América Latina e do Caribe. O informe destaca a necesidade de integrar explícitamente as habilidades socioemocionais nos currículos escolares para fomentar un entorno máis inclusivo. Os estudantes que perciben o seu profesor no seu benestar, interesados no seu benestar, mostran maiores niveis en habilidades socioemocionais e mellores rendementos académicos. En segundo lugar, continuaremos con o noso argumento de prevención de conflitos, onde dicimos que a tecnoloxía nunca poderá poñer orde nunha clase e parar os conflitos que xorden nela, por exemplo, co caso do bullying. Según un estudo da Universidade Complutense de Madrid, no noso país hai 220.000 estudantes vítimas de acoso escolar e máis de 74.000 acosadores. Ademais, existe un 16,3% dos alumnos que se identifican como testemunha, é dicir, 5 nenos por aula, 5. Os conflitos e discusións que xorden na clase provocan desconcentración e fan imposible que a materia se leve a cabo. Como pode unha máquina poñer orde nunha clase tan caótica e asegurarse de que a materia está comprendida por todos? Déxeme responderles, é completamente imposible. Finalmente, no noso terceiro argumento de inadaptabilidade, sostemos que a tecnoloxía non só non é capaz de substituir o docente a nivel psicolóxico, senón que tamén a nivel práctico. A nivel práctico, especialmente na educación infantil, a tecnoloxía non pode substituir o docente porque non é capaz de atender ao mesmo tempo o entorno físico, social, emocional e cognitivo do grupo de pequenos de nenos e nenas. Só unha persoa con sensibilidade, criterio e presenza física, é dicir, un docente pode responder en tempo real ás múltiples e cambiantes necesidades do grupo de nenos. Un estudo da NAIC establece que na educación preescolar o acompañamento directo dun adulto é esencial para xestionar as necesidades físicas como ir ao baño ou alimentarse. A tecnoloxía non pode facer nin a mitad das actividades que os nosos docentes realizan día tras día. De verdade pensan que poden implementar algo tan pouco efectivo? Nós temos claro que non. Moitas grazas.
100 años, un hospital, era una carnicería. Por favor, dejemos que me pasado. Hoy es precisión, láser e inteligencia artificial. Es decir, presente y futuro. Buenos días, mi nombre es Ismael Muñoz Acuña y hoy, junto con mi equipo, venimos a presentar una verdad ineludible. El futuro de la educación ya se escribe en código digital. Nuestra tesis es clara, el futuro de la educación en un clic, la cual se sostiene en nuestros 3 sólidos e irrefutables argumentos de inclusión, de hechos y actualización continua. Y en relación a esto, me gustaría empezar retomando algunas ideas del equipo contrario cuando nos hablan de su tesis. Só docente educa. Señores, a súa tesis é unha falacia de dicotomía, porque dicen que só docente educa. Non están dando unha sola resposta. Que pasa a familia, o centro, as experiencias persoais, os compañeiros, outras figuras adultas? Non se teñen en conta. Ademais, vou falar do noso primeiro argumento, de inclusión, en el que destacamos que la tecnología tiene la capacidad de superar las desigualdades regionales con 2 dimensiones: atender a poblaciones desfavorecidas y garantizar que los contenidos lleguen a todo el mundo de la manera más barata y atractiva posible. La tecnología ha democratizado el conocimiento, ya que pone en nuestras manos herramientas poderosas y accesibles y universales. Le daré una evidencia. La iniciativa Internet para Todos, del Banco de Desarrollo de América Central y el Caribe, que busca expandir la conectividad a Internet en áreas rurales y de bajos recursos, integrado por Telefónica y Facebook, entre otras organizaciones. Su pregunta, por favor. ¿Cómo pretenden instaurar esos Señores, según un informe de la Unión Internacional de Telecomunicaciones, un 37% de la población tiene conexión a Internet. En cambio, frente al 10% de niños que no tienen acceso a educación. Hay un rango de diferencia bastante amplio. Además, según el estudio realizado por la Unión Internacional de Telecomunicaciones de la ONU, en el que afirman que estas iniciativas han mostrado claras mejoras en la calidad educativa de las poblaciones marginadas. Mientras unos siguen esperando sus aulas, otros ya están aprendiendo desde la palma de su mano, porque donde falla el papel docente, responde la pantalla. Y retomando sus afirmaciones, me llama la atención que se aventuren a decir que la tecnología no está capacitada para desempeñar el papel docente. Y en este sentido, su idea se cae mediante su propio peso frente a nuestro argumento de hechos. Están ignorando que la tecnología ya ha demostrado que puede sustituir el papel docente. Es cuestión de tiempo que lo haga a lo largo y ancho del mundo. ¿Qué pregunta? Según la LOMLOE, el papel docente también es educar en valores y acompañar al niño en toda su formación, también emocional. ¿Cómo pretende hacer eso la tecnología? ¿Tiene algún hecho que lo demuestre? Sí, se lo acabo de presentar. Según la Unión Internacional de Comunicaciones, un 37% de la población aprende los valores mediante la familia, no mediante la escuela. Y además, solo un 10% del mundo tiene acceso a escuela. Además, el equipo contrario nos ha dicho que la educación infantil solo podría funcionar con tecnología y no con profesores. Señores, la educación infantil no es obligatoria, por algo será. Además, en nuestro tercer argumento de actualización continua, hablamos de que el conocimiento, una característica intrínseca de la tecnología conectada a la red, como hemos demostrado en el argumento. Y eso no es solo una ventaja, es un motor de innovación. Solo hay que ver plataformas como la Khan Academy, un sitio web de aprendizaje en línea creado el 16 de septiembre de 2006 por Saran Khan, egresado en el Instituto de Tecnología de Massachusetts y de la Universidad de Harvard. En esta no se limitan a enseñar, evolucionan, se especializan y afinan su contenido al ritmo del mundo. Así, los estudiantes se mantienen al día con los más recientes campos de interés. También nos hablan del bullying, pero si hay tanto bullying en las escuelas y los profesores son los que están ahora mismo en la educación, algo fallará. A lo mejor es que debemos implantar la tecnología para que ese bullying se reduzca. Además, nos hablan de un porcentaje contradictorio, ya que según la BOE, en la ley 16, pone que solo hay un máximo de 30 niños en educación secundaria y 26 y 28 y 25 en primaria. Señores, nos han dicho que un 16% y después nos han dicho un 5%, y después nos han dicho 5%. Es un porcentaje muy contradictorio, porque en total serían 40 alumnos. Vale, antes de finalizar, me gustaría recordar nuestra tesis. El futuro de la educación, la cual sostenemos en nuestros 3 sólidos e irrefutables argumentos de inclusión, de hechos y actualización continua. El futuro ya está aquí y es tecnológicamente imparable. Con lo dicho anteriormente, sostenemos la postura totalmente a favor y el sentido común. Durante siglos, la educación vino así, pesada, limitada y dependiente de un docente. Ahora, la tecnología se actualiza, se adapta y esta se soluciona. Muchas gracias.
non deixedes que ninguén vos impoña a súa maneira de pensar. Sodes maiores como para pensar por vos mesmos. Merlí, cando ti nos dis que ninguén nos impoña a súa maneira de pensar, ti nos impós a túa maneira de pensar. Perdona, estou vos pedindo que pensedes por vos mesmos. O profesor Merlí na súa serie. Moi bo día, son Sofía Blanco e estou encargada de realizar a primeira quenda de refutación do meu equipo neste debate. Nos posicionámonos totalmente en contra ante a pregunta plantexada. Pode a tecnoloxía sustituir o papel docente? Temos claro que non. E o facemos apoiándonos da nosa tese. Só o docente educa. A miña quenda de refutación estará dividida en dúas partes. Unha primeira parte de refutación dos argumentos do equipo contrario e unha segunda parte de ampliación da nosa liña argumental. Gustaríame comezar comentando a vosa tese. El futuro de la educación en un clic. En un clic? Eso é o que queren para os nenos pequenos? Que todo o que queiran este dado por un clic? Que non aprendan a razonar? Simplemente toda a información nun clic? En serio? Gustaríame continuar polo voso argumento de inclusión, onde dicíades, enumerades as oportunidades que brinda a tecnoloxía. Oportunidades? Eu tamén pregúntome por oportunidades. Se, según un estudo realizado pola prestixiosa Universidade de Harvard, o vínculo emocional entre o profesorado e o alumnado é clave para o éxito académico e benestar mental. Isto vai brindado ao noso argumento psicoemocional, tamén co informe de McKinsey. O apoio emocional personalizado que ofrecen os docentes non pode ser replicado pola inteligencia artificial. A investigación sinala que a aprendizaxe guiada por maquinaria carece de empatía contextual, que os alumnos precisan para desenvolver confianza, autoestima e resiliencia. ¿Sí? ¿Podrían explicarnos cómo cuantifican y garantizan esa autoestima en entornos masificados, por ejemplo, en aulas con más de 30 estudiantes? Bien, es que creo que no les ha quedado claro que necesitan un vínculo emocional los alumnos. Sea, ya había 5 estudiantes, 10, 20, 30. Necesitan una persona que les esté apoyando día a día. Y eso creo que la tecnología no puede ser replicada. Gustaríame continuar con o vosso argumento de feitos, onde dicíades que un dato de uns experimentos cuns nenos e uns ordenadores que podían aprender. Cito textualmente, experimento. Verdade, experimento. Un experimento é totalmente lonxe a realidade. Non é un caso que agora mesmo se está a facer. Por iso, preciso que me poñades un caso real para poder, entón, verificar que é totalmente efectiva a substitución da tecnoloxía. Gustaríame tamén continuar polo vosso argumento de actualización continua, onde dicíades que a tecnoloxía está mellorando e avanzando. Sí, nos estamos totalmente de acordo de que a tecnoloxía non para de avanzar. É un completo desenvolvemento, pero é moi boa ferramenta se o complementamos con un docente que está aí para apoiar, para ensinar, pero complementado dunha tecnoloxía que xuntos podemos facer un equipo máis forte. Creo que non estades pensando nas aulas infantil, onde os nenos de 3 ou 4 anos non poden estar 50 minutos mirando unha tecnoloxía para aprender. Según datos da Universidade de Vigo, o uso excesivo de tecnoloxía en educación infantil sen acompañamento docente provoca menor interacción social e déficits de autorregulación emocional e atención. Ademais, un estudo do UNICEF senala que a interacción cara a cara dos nenos infantil co docente é feito para desenvolver habilidades motoras, fomentar o xogo simbólico e aprender a regular emocións e frustracións. A tecnoloxía non pode responder ao choro dun neno, nin darlle seguridade física cando está angustiado. Tampouco pode enseñarle a escribir o seu nome ou simplemente coller un lápis. Gustaríame continuar ampliando o noso argumento de prevención de conflitos. Cunha investigación de Save the Children, os centros educativos que tiñan presencia de profesorado detectaron máis dun 70% os casos de bullying. Mentres tanto, eses que só tiñan unha supervisión tecnolóxica só detectaron un 30%. Gustaríame tamén continuar o que dicíades vos dos valores que ten que estar impartidos pola casa, que o 37% das persoas, veñen da casa, pero a Lei Vixente de Educación, como llevamos mencionando todo o debate, a LOM-LOE, di que o docente desempeña as funcións de titoría e de orientación cos estudantes ás súas familias, atendendo as singularidades educativas dos estudantes. Polo tanto, está dicindo que tamén ten que ensinar valores. Que pasa cas familias desestructuradas que os nenos non poden dar valores na súa casa? Necesitamos a escola, necesitamos unha figura que este ali. Onte, deixeme preguntarlle a ChatGPT que me dera ideas de looks para home e para muller. Estas son as muller. Deume prendas como jeans ajustados, falda corta, vestido ajustado, joyería delicada ou maquillaje sofisticado. Pola outra banda, os de home dábame como vaqueiros oscuros, pantalones chinos de vestir, traje de corte clásico, negro, gris ou azul marino. Se estamos sustituindo o papel docente por a tecnoloxía, estos son os valores que se van a impartir nas aulas de todo o mundo aos nenos. Moitas grazas.
Por favor, intentamos nesta mesa baixar o volumen para que non nos moleste as persoas que están falando. Gracias. Este es el reloj de bolsillo, inventado en 1380, una auténtica revolución tecnológica. Y este es el reloj digital, inventado en 1956. Señores, se preguntarán qué habrá podido pasar para que la brecha del tiempo destruya este invento tan maravilloso. Futuro. Señores, la respuesta es el futuro. Así que, dejemos de hacer apología del pasado y juntos dirijámonos a la verdadera revolución, el futuro. Buenos días, soy Noa Garrido y con mi equipo vengo a defender la única respuesta posible ante la pregunta planteada. La tecnología sí puede sustituir el papel docente. Mediante nuestra tesis, el futuro de la educación, en un clic, y nuestros 3 argumentos de inclusión, de hechos y de actualización continua. Antes de comenzar, me gustaría decir la tesis del equipo rival, so o docente educa, lo cual tiene pinta de falacia de simplificación excesiva, porque, señores, ignoran la familia, sociedad y otros factores relevantes. La pregunta del debate es que si la tecnología puede sustituir el papel docente, y usted solo me da ejemplos de familia, de docente, pero en algún momento menciona la tecnología que puede cumplir el papel docente como lo presentamos. Les estoy explicando que la tecnología sí puede sustituir el papel docente, porque los valores te los pueden enseñar en la familia. Pero, señores, lo más importante en la educación es el conocimiento. En primer lugar, voy a proceder a desarrollar nuestro primer argumento, de inclusión. En este sostenemos que la tecnología no solo amplía oportunidades, sino que democratiza la entrada al conocimiento, ya que según la investigación de la Universidad de Negocios, ISEC, respaldada por el Comité de Oxford de Ayuda contra el Hambre, llamada ¿Cómo influye la tecnología en la educación?, la tecnología permite a los estudiantes acceder a recursos antes inalcanzables, y esto la convierte en el pilar fundamental para una educación más equitativa. En cambio, ustedes, en su argumento de prevención de conflictos, defienden que la tecnología no puede establecer orden en el aula. Pero si hay tanto bullying, como ustedes dicen, y actualmente la educación viene dada por los docentes, nos están dando la razón. Su propia evidencia contradice su argumento. Se necesita un cambio para reducir ese bullying, y ese cambio, señores, se llama tecnología. Así que, esto a mi parecer no es más que una incongruencia intrínseca, porque están defendiendo que la tecnología, pese a ser más abordable, no podría sustituir el papel docente. No sé si le quedó muy claro la gráfica que mostramos, donde los colegios que implementaban tecnología como método de supervisión tenían un 40% más de casos graves de bullying que los que solo implementaban profesores. Señores, los colegios que implementan tecnología está totalmente demostrado que está funcionando perfectamente. Se lo voy a demostrar ahora en nuestro argumento de hechos, en el cual presentamos situaciones concretas en las que la tecnología reemplaza la labor docente, evidenciando de manera tangible su viabilidad y de manera muy positiva. Nuestra evidencia, les estoy hablando del caso evidenciado este 2025 por el Centro de Innovación Tecnológica, en el cual un maestro androide llamado Kiko ya está enseñando a niños en escuelas de China. Y esto consolida nuestra respuesta a la pregunta planteada como irrefutable, porque, señores, las hipótesis son especulativas, pero los hechos son hechos y no se pueden cambiar ni falsear. Bien. Aprovecho también para decir que ustedes defienden un argumento llamado inaptabilidad, pero, señores, esta definición no aparece en el diccionario de la Real Academia Gallega, por eso nos resulta un poco confuso. Además, dicen que la tecnología se adapta a cada alumno, pero, señores, los profesores no pueden adaptarse a los 30 alumnos de su clase, porque según el artículo 16 del BOE del 2010,
se pueden admitir 30 alumnos en la ESO y 25 en primaria. ¿De verdad creen que pueden centrarse en todos estos? Además, nuestro tercer argumento de actualización continua lo deja claro. La tecnología no compite con el docente tradicional, lo supera. Uno repite contenidos de hace años y la otra se actualiza cada segundo. Y en un mundo que cambia cada minuto, ¿de verdad vamos a confiar en lo que no cambia? Y más teniendo la posibilidad de apostar por la tecnología que, según la investigación llamada Fuentes de Información de la Universidad de Granada del 2021, la principal fuente de información es Internet. Y el motivo, señores, no es otro que la veracidad que posee gracias a los contenidos más recientes y confiables de los que goza, debido a su constante renovación. Con estos tres argumentos de inclusión, de hechos y de actualización continua, queda totalmente demostrado que la tecnología sí puede sustituir el papel docente. Así que, lo antiguo no cae solo. Hay que atreverse a dejarlo caer. Y ahora dejemos caer el nuevo profesor. Letado. El ser humano, cargando siguiente unidad, el futuro. Muchas gracias. Esta canción é da película Le Xoguís, onde o profesor Mathieu cambia a vida dos alumnos a través do afecto e do cariño. Bo día, son Noela Cores, encargada de realizar a segunda quenda de refutación do meu equipo neste debate, onde nos situamos totalmente en contra ante a pregunta formulada. Pode a tecnoloxía substituir o papel docente? Rotundamente non. Gustaríame comezar a miña intervención citando a UNESCO. Non hai tecnoloxía que substitúa a calidade dun bo mestre. A evidencia mostra que a ensinanza presencial segue sendo moito máis efectiva, sobre todo en estudantes máis vulnerables. Este argumento subraya que a tecnoloxía, claro, pode complementar a ensinanza, nunca vai poder substituir o apoio emocional e a presenza que dona un docente na clase. Agora sí, comezarei refutando o seu argumento de inclusión. Un argumento, encántame que digan inclusión a ferramenta menos inclusiva que hai na nosa educación. Porque, claro, presentan un modelo de inclusión moi bonito, que queda moi bonito para fora, pero que non pensa nos países, aqueles países que non teñen electricidade, aqueles países que non teñen nin agua, e que non presentan realmente a realidade. Porque, segundo a UNESCO, alrededor do 50% dos estudantes en África non teñen acceso á electricidade nas súas escolas. Entón, a súa proposta estáse convertendo nunha verdadeira utopía. Tamén inclusión, seguen falando de inclusión, pero que hai menos inclusivo cunha máquina como a tecnoloxía, que só transmite sesgos de xénero. Cito textualmente ao Instituto de Mujeres e a Lorena Fernández, experta en perspectiva de xénero en tecnoloxía. Principalmente, datos de entrenamento que reflexan e amplifican as desigualdades, estereotipos e discriminaciones presentes na nosa sociedade. Iso é o que fai a súa proposta perfecta. Adiante, con a súa pregunta, por favor. ¿Por qué afirman que la tecnología provoca desigualdad social si, según un informe de la Unión Internacional de Telecomunicaciones, un 37% de la población tiene conexión a Internet en países menos desarrollados y un 10% que tienen acceso a la educación, según un informe de UNICEF, en países como Sudán? É que a min encántame que me den a razón. Parece que un 37% suficiente para un valor básico como é a educación? É que, xa lle repetín o dato da UNESCO, ao redor do 50% dos estudantes en África non teñen electricidade nas súas escolas. Como pretenden que a tecnoloxía sexa unha boa ferramenta cando non teñen electricidade? Sí, a ver, contesta a tua pregunta. No es que me parezca mucho un 37%, pero me parece más que el 10% que le estoy diciendo que no tienen acceso a la educación, según un informe de UNICEF. No es más un 37 que un 10. Hombre, claro que es más entre 37 que un 10, pero le estoy diciendo que, non sei se me expliquei ben, un 50% das escolas non teñen electricidade, por moito que non teñen educación. Aquelas que sí gozan do privilexio de ter educación non teñen electricidade nas súas aulas. Entón, sí, debemos quedarnos co tradicional, debemos quedarnos co que funciona. E que falando de iso, realmente creen que é efectiva, como xa dixo a miña compañeira,
Segundo o informe McKinsey, o apoio personalizado que ofrecen os docentes nunca, e repito, nunca poderá ser sustituído pola tecnoloxía. Saben por qué? Porque carece esa empatía contextual que tanto necesitamos os estudantes para desenvolver a nosa confianza, resiliencia e ao noso futuro. E que encántame que falen de sesgos, de inclusión, pero saben o que nunca va a cambiar, o que sempre nos vai dar verdade, é contigo, é o que funciona, é o que realmente funciona, é o que quero para o noso futuro dos meus fillos. Saben o que realmente eu quero? Unha máquina chea de sesgos, de desigualdades, que amplifican as desigualdades da nosa sociedade, e que ni sequera os nenos en África poden permitirse. Eu, señoras e señores, non quero a tecnoloxía. Agora sí, acabarei refutando brevemente o seu argumento de feitos, onde din que se pode aprender con ordenadores, como niños de India. Isto conecto co meu argumento de prevención de conflitos, ampliando o meu argumento, amostrándoles esta gráfica do informe PISA, onde din que aqueles centros que utilizan só tecnoloxía na súa educación baixan en 20 puntos o rendemento de lectura que aqueles que utilizan métodos tradicionais. Como ven, creo que queda moi claro cal é o método efectivo e cal vai ser o método futuro e non o futuro utópico que vostedes presentan. Xa para rematar a miña intervención, gustaríame comentarle que está xurado o que me pasa onte con esa gente. Que me dé a imaxe dunha persoa exitosa, con cargo de feo. Sabes que me devolveu? A imaxe dun home blanco. Eu, que te xurado, quedei moi decepcionada, porque ni sequera valorou poñer a imaxe dunha persoa de cor, ou poñer a imaxe dunha muller como a min, dunha persoa nova como todos nós. Estos, señores e señores, son os valores que se van a transmitir por la tecnoloxía a todo o mundo. Moitas gracias. Bos días, rapaces. Comezamos a clase. Pero estamos obligados a estar aquí, non? Non, ti tes unha elección. As persoas que deciden subirse ao autobús e eses sodes vos son as que din non me esconderei da morte. Cando vai a miña tumba, irei ca cabeza alta e o espírito forte. Iso é unha lección. Luan Johnson, na película Mentes Perigosas, basada en feitos reais. Bos días, son Manuel Consello, a encargada de realizar a conclusión do meu equipo neste debate. Antes de nada, gustaría de dar as grazas aos presentes por estar aquí, especialmente ao xurado por permitirnos, o meu equipo a min, a oportunidade de participar neste debate. Para comenzar ca miña conclusión, gustaríame reafirmar a nosa postura totalmente en contra de que a tecnoloxía poida sustituir o papel docente, baseándonos en que só o docente educa. Comezarei por sintetizar brevemente o transcurso deste debate. Comezaba expoñendo unha tese. El futuro de la educación en un clic, que foi totalmente refutada pola miña compañera Sofía, preguntándovos, nun clic, iso que quere? Que todos os nenos e os seus valores dependan dunha pantalla? Falabades tamén duns argumentos, un argumento de inclusión, dicindo que a tecnoloxía aporta oportunidades, que quedou refutado pola miña compañera Sofía preguntándovos oportunidades, e amosou un estudo da Universidade de Harvard que di que aqueles estudantes que presentan un vínculo cos seus docentes é clave para o seu éxito académico. E Noela, que tamén vos preguntou, no seu argumento de inclusión, e vos dixo, gústame que diciades que é unha ferramenta inclusiva cando é a que menos inclusiva é, dando un dato de que en África o 50% dos nenos que existen en África non teñen electricidade, de forma que como se van poder conectar. Falabais tamén dun argumento de feitos que quedou refutado pola miña compañeira Sofía, preguntándovos xa que dabades un exemplo dun experimento. Bueno, un experimento non é a realidade, e preguntouvos se tiñades algo máis real que pudera demostralo, e non o tiñades. E, finalmente, un argumento de actualización continua, onde decíades que necesitade manterse ao día cos avances tecnolóxicas, que quedou cancelado pola miña compañera Sofía, dicindo que está de acordo, que sí, que é un desenvolvemento que vai desenvolvéndose pouco a pouco, pero que non hai que sustituílo, senón que ten que ser complementado. Tras este resumo, gustaría recordar os nosos tres argumentos expostos ao comezo do debate. Un argumento psicoemocional que defende que a tecnoloxía nunca vai poder conectar cos
valores que se deben quedar os nenos. Un segundo argumento de prevención de conflictos que defende que non se vai poder resolver os conflictos provocados nunha clase e un terceiro argumento de inadaptabilidade, xa que a tecnoloxía nunca se poderá adaptar na educación infantil. Os docentes son moi importantes porque trascenden a aula, non só enseñan asignaturas, senón que ofrecen consolo, abren portas e moitas veces cambian destinos. As películas das que levamos falando durante todo o debate mostrano claramente, xa que, como xa dixemos, só o docente educa. Moitas grazas. Un aula de hace 150 años, un aula de ahora. Diferencias muy pocas. Buenos días a todos y a todas. Soy Miguel Pregal y vengo a concluir este debate recordando lo sucedido durante el mismo. El equipo rival presentó su tesis So o docente educa, tesis la cual fue refutado por mis compañeros Noa e Ismael, ya que es una falacia de dicotomía. También presentaron sus tres argumentos: psicoemocional, prevención de conflictos e inadaptabilidad. En su primer argumento psicoemocional, intentaron defender que la tecnología no puede sustituir el papel docente, porque es el encargado de guiar y apoyar en un desarrollo social de los niños, lo que mis compañeros rebatieron con una evidencia clara, el estudio llamado Fuentes de Información de la Universidad de Granada del año 2021, en el que asegura que Internet es la principal fuente de información. En su segundo argumento, prevención de conflictos, afirmaron que con los profesores se produce mucho bullying en los centros escolares, con 200.000 casos de bullying y 74.000 acosadores, lo que fue refutado por mi compañero Ismael, ya que el porcentaje que proporcionaron es contradictorio y no se refleja en ninguna evidencia. Además, dijeron que nuestra evidencia era solo un experimento, pero eso no, porque mi compañera Noa demostró que es un proyecto llevado a cabo por David Game College de Londres, que es un sistema académico que personaliza la enseñanza. Y, en su tercer argumento, inadaptabilidad, independientemente de sus antecedentes, pueden lograr avances sustanciales en el aprendizaje. El segundo, de hechos, evidenciado por el Centro de Innovación en Ingeniería de España, que demuestra que en algunos lugares de China el maestro androide Kiko ya está reemplazando a los docentes. Y, por último, nuestro tercer argumento, actualización continua, en el que destaca cómo la tecnología está en constante evolución, evidenciado por el estudio de la Universidad Oberta de Cataluña, que demuestra que los estudiantes se mantienen al día con los más recientes campos de interés. Señores, despojémonos del pasado. El futuro empieza hoy. Ayúdenos a ser los arquitectos del futuro y no los prisioneros del pasado. Muchas gracias. Moitas gracias aos dous equipos por este interesantísimo debate. Ahora recollede e despois abaixo xa dan os resultados. Moitas gracias, de verdade.